Por favor, tenemos a honra de ter un dos maiores, compaña, reporteros gráficos da Coruña, Vítor Echave, quere facer unha foto para a historia neste día tan grande de... bueno, tens un compañero, está sendo aí o rego tamén. Por favor, achegádevos, vide todas por aquí, achegádevos e vos facer unha foto para a historia en honra de Luisa Villalta, porque todo o que teña que ver, todo o que teña a ver con Luisa Villalta é unha celebración. E temos que significarlo deste xeito. Veña, pero Vítor, colócanos, non? Un, dos, tres, Luisa! Gracias, Vítor. A todos se sentamos en ritmo. Non vos amaste de todo, porque xa podemos aquí este... Bueno, vou aproveitando para saludarvos a todas, a todos, benvidos a este encontro para ler, releer e lembrar a Luisa Villalta. Durante a semana pasada tivechedes distintos actos no que seguramente participachedes que falaba de Luisa e a súa palabra, de Luisa, a súa música e de Luisa e a súa cidade. Este acto aspira a dar un paso máis adiante, a que se participe e se fale de Luisa en clave de amizade. Estades dispostos a participar? Estades dispostos a ler, releer e lembrar a Luisa? Pois daquela alobamos. O primeiro que me gustaría decir é que o Xosé Flor Maceiras non pode estar aquí tal como figuraba nos cartéis porque está agripada. Un secuestro da gripe pode pasar a calquera. E estou eu. Eu supoño que aquí me mandaron vir por esa, ese seguimento que lle fixen nos últimos anos a Luisa, que foi unha fiel admiradora, verdade, e que me alegro de tela perseguido, porque non sabía eu que se iba a marchar tan pronto e é algo que queda para min. Eu estou aquí porque se hai un ideario na lectura, na obra de Luisa Villalta, eu asino ese ideario e son cigareira, son simpatizante da súa literatura e da súa música. Gústame especialmente que este encontro de amigos se faga aquí. Se faga aquí no Papagaio, un lugar que Luisa xa visitara con Maribel Longueira. Aí tedes unha exposición das fotos de Maribel Longueira acompañadas dos textos de Luisa Villalta. Luisa Villalta axudou a visibilizar o barrio chino da Coruña. Lembrade que naqueles anos a Coruña estaba a vivir unha burbuja inmobiliaria que arrasaba. De feito, vivimos unha burbuja inmobiliaria tal que a Coruña chegou a ter a maior constructora de todo o Estado español, sendo unha pequena cidade. Nos números non cadran, xa sei, non nos busquedes unhas contas paralelas porque non pode ser. E aproveitando a presencia das traballadoras do sexo no barro do Papagaio, se aproveitou para o desaloxo e o derrubo de todo un barrio. Xa non son veciñas nosas, pero cómpre lembrar que a prostitución é como unha enerxía que nunca acaba, unha enerxía renovable, que sempre está. Non están aquí, xa non son as nosas veciñas, pero están en pisos igualmente, se exerce a prostitución en polígonos industriales, en puticlús. Se Xosé Luisa Villalta estiver aquí, querería que as visibilizáramos, querería que nos lembráramos delas. Estamos no Papagaio, estamos nun espazo de Luisa Villalta, e vos sinto así, e me encanta que estemos aquí todos xuntos. Bueno, dá gusto que tamén hai fans de Luisa Villalta e tamén teño fans meus. Bueno, un en concreto. En todo caso, primeiro, xa non me lío moito, porque somos moitos, e seguro, estou por segura que todas queredes falar, e vou a dar primeiro micro a unha persona que foi compañeira súa, compañeira de compromiso político, que ten moito que ver con ser compañeira, no caso de Luisa, de compromiso ca nosa lingua, co idioma do noso país. Con todos vos, Pilar García Negro, por favor, Pilar. Os meus parabéns, en primeiro lugar, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda e a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega pola edición deste precioso volume
que antologou sobre a poesía da nosa querida Luisa Villalta, Mercedes Queixas, que vai ficar como moi bon testemunho, como un convite á leitura de toda a súa obra, que en bibliotecas da nosa cidade da Coruña podemos achar, que quero eu subliñar no acto de homenaxe á nosa querida Luisa, mesmamente porque a transmisión da súa obra continúa viva e necesaria, e será a maneira tamén de podermola coñecer algo máis. Un saúdo moi afectuoso pola miña parte, que quero facer público, xa o fixen privadamente, a Maru, a nai de Luisa Villalta, a Susana, ao resto da familia, a sobrinhas, sobrinhos, en fin, e como non a todas e todos os que aquí están e que nos acompañan nesta comunión de recordación a unha grande escritora que merece un análise que aínda non ten sobre a súa obra. Foi ensaísta, foi música, foi poeta, foi narradora, enormemente rigorosa no seu traballo, e iso é algo que nos compromete tamén, en parte, ao menos a todas e todos que estamos aquí. Quero adiantar tamén as miñas desculpas antes de comezar, porque por mor de un acto convocado xa de moito tempo atrás, lonxe de aquí na cidade, máis lonxe de aquí, no Ágora, debo ausentarme sen poder acompañar a todas e todos vostedes durante todo o tempo que desexaría, de maneira que rogo que me desculpen. Eu vou falar nada máis palabras de amiga, e para iso vou dar leitura a unha carta de Luisa Villalta datada o 2 de agosto de 1995, que tiven ocasión, en homenaxe a ela tamén, de facer pública no semanario Sermos Galiza. Esta é unha fotografía, un retrato de como era ela, do afectuosa que era, do afável, do ben-humorada, do irónica e, como non, do inteligente que era. A Coruña, 2 de agosto de 1995. Queridísima amiga e compañeira na alma, na nación e en tantas outras cousas, Pilar, das nosas esperanzas, atreveríame a dicer con toda a ternura. Como quer que soubese que ti estabas en Caldas, caldeando o teu de sobra comprobado cálido ánimo, pensei que ao mellor era oportuno turbar a paz de tan vetusto lugar de descanso, que imagino repleto de delicias bucólicas e locus amenos. Con este meu ruido, o seu volume de poesía, que acaba de sair do silencio, e ansía a leitura comprensiva de quen, como a ti, comparte, non sei se o resultado, pero si a intención con que foi escrito, porque parte dunha determinada captación do mundo da historia íntima do ser humano, dolorida e vacía, e tende cara á comprensión e á comunicación, que son, en definitiva, as vías que deberían permitir a fe na harmonía e no intercambio, algo ao que se lle soe chamar paz ou xustiza, pero non é máis que dignidade, respeito, diálogo e acción, por suposto, conforme a este equilibrio. En fin, non sei se está claro, pero se non está é porque estou incorrendo no que nunca se debe facer: explicar un libro feito por unha é como explicar un chiste, perde a gracia, e ademais así, entre bromas severas, que ou simplemente o que quería era incordiarche un pouco o descanso e que te lembrases de min, desta túa amiga que te quere, como sabes que te quere, e que desbarra por causa da hora e da confianza. Vémonos en canto teñas un minuto libre a túa volta a civilización, para falarmos de tantas cousas como pontos suspensivos, e di entre paréntesis, observa o estilo Blanco Amor, aprendemos dos nosos mestres. E poder darche en persoa esta moi forte aperta que che envío, Luisa. Eu respondín non coa
carta que a ela lle chegou, claro, no seu momento, pero a carta que vou ler agora, unha semana despois do... menos dunha semana, uns días despois do seu falecemento, publiqueina no semanario A Nosa Terra, 11 de marzo de 2004. Benquerida Luisa, quixera non ter que escreverche esta carta nunca. Quixera escreverche sendomos bellas, ti e máis eu, e lembrándomos tantos momentos felices que pasamos xuntas. Así, falaríamos da nosa asociación de viciñas, viciños particular, da emoción que sentimos Flora, Pilocha, Puriña e eu, escoitándovos a Paulino e a ti, piano e violino, aquel, este, alalá, precioso, que gardo como obro do corazón. E claro, volveríamos a falar de literatura, e tanto como nos compre traballar hai en materia cultural. E eu chamaríate nas mensaxes telefónicas Luisísima, e por iso xa non precisaría identificarme. E ti estarías sempre como foches, afável, educada, complacente, decote con a palabra xenerosa nos teus beizos, adoito, colaboradora e animosa. Non hai nada como fere agora que o noso común amigo Pancho Pillado me deu copia dunha fotografía de 1992. Aí estamos el, ti e máis eu, na feira do libro da Coruña, apresentándonos o teu libro sobre Don Hamlet, de Cunqueiro. En fin, querida, desculpa estas pobres palabras que te escrevo chorando, cando ti e máis eu te morrido tanto. Ti tamén participabas da idea de que a vida, e dentro dela, a política, hai que levar con amor e con humor. Luisa Villalta, compositora, música, dramaturga, narradora, poeta, ensaísta, profesora. Luisa, amiga, quereremos-te sempre e procuraremos non defraudar o empeño que ti tanto traballaches. Só podo, ben querida Luisa, volverche o que ti me deches pondo o teu nome. A Luisa Villalta, no presente continuo da terra. Descansando. Carai, pues podíamos casi facer un minuto de silencio para un pouco recompoñernos. Pero creo que non hai nada máis maravilloso que ver unha amizade en estado puro. En todo caso, agora quero dar paso a, seguramente, unha das persoas que máis reivindican a Luisa Villalta. Cando fala da poesía, cando fala de música, cando fala da Coruña, Suso Souto sempre menciona a Luisa Villalta. Saúde e océano. Parabéns á Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, Alexandre Bóveda, a todos nós, por esta non lembranza de Luisa Villalta. Luisa Villalta é unha presenza. Sempre que decimos a palabra Luisa Villalta, nomeadamente na Coruña, é unha celebración. Por unha razón fundamental, porque o seu proxecto triunfou. E segue a triunfar agora mesmo. Podes pasar, Sofía, non hai problema. Segue a triunfar agora mesmo, tanto na súa dimensión como crítica ou creadora de materia literaria, como na súa dimensión como auténticamente poeta. A súa poeta, a música, a súa poética, quero dicir, a música desta cidade está vibrando. E sinto como día a día ese proxecto que ela nos entregou no libro por referencia, en concreto, se armola e se fai máis grande nesta cidade. Lembro perfectamente ese discurso de Epitafio de Manuel María do cemiterio de Santo Amaro, cando comentou, acudindo a unha cita de Iglesias Alvariño, ser unha saudade que 2000 anos viva. Efectivamente, é sorrisa, pero non é unha saudade, é unha música,
Unha música que 2000 anos viva, que 2000 anos soe, aquí, en concreto, neste ponto no mundo, cabeza, garda, chave, forza e antemural do reino renacido. E, como vos comentei, quero acudir a dúas obras que me acompañan de cote, que nos acompañan moitas persoas. Por suposto, en concreto, esta obra, promovida por Cesario, en Mío de Reollo, que reclama urxente redición, pois é fundamental para explicar o que é a literatura galega. O outro lado da música, a poesía. Logo acudirei a ela. Luisa é unha celebración que se repite constantemente nesta cidade. Aquí neste entorno do Papagaio, iluminado tamén por alemán de Maribel. E tamén quero lembrar que estamos repetindo un ritual que fixemos no ano 2010 da banda Aqueles Cafés Literarios que promovía a Concellería de Cultura, ou seja, para ese bravo, no que repetimos estes argumentos. Os que tiven a sorte de que tamén estaba presente a familia de Luisa. Luisa, despois dun grande percurso nacional, atopouse, realizouse justamente aquí, en concreto, nesta cidade, nesa paisaxe, neste entorno olvidivido, un dos neoloxismos que ela crea para referirse á cidade. Aparece, en a que nunca cita a Coruña, aparece por todas partes, en citas como Blasón, aparece o propio perfil do obelisco do libro, aparece a torre, o punto de reencontro, o punto de plenitude. O meu nome é o da cidade alta, onde a luz e o vento se están originando mutuamente. Nacín en frente de min mesma, cando a pescadería era un leito de sereas. Imos ler un dos poemas, Sofía, onde aparece ese reencontro cos nomes olvidividos. E que se titula así, directamente, os nomes. Cando queira, Sofía. Os lugares gardan instantes humanos nos seus puños fechados. Son os nomes. Cando eu paso e vou da có para colá e volvo tras olir os lindeiros urinados da cidade, os nomes que ninguén non escoitou aínda en toda a súa extensión ábrenseme en flores dunha perdida primavera. Barrunto que silenciosamente cambiaríamos o repouso da indiferencia fonética que habitan no estómago das casas por poderense un día levantar, sair andando ate dignidade humana e o misterio da memoria, abrindo os seus brazos estendidos cara a nós, que esvaramos esquecidos a través da invariável xeografía derrubada. Os nomes asían coñecer, deixar de ser cativos do estandarte, de tanta tristura, e reviver no muro mil veces derruído dos castros, que se volve a levantar con cada amañecida, entoar a pregaria ao deus Arminio, alá na ponte do Grelle, onde o mar debulle as malnicións benévolas dos suicidas, e rir como rin en Riazor a riolas de gaivotas que non poden sair da campá estridulante, ceo doméstico, remontando polo val de Labañou ate onde o vento ven do alto e rubio peruleiro e segue da aba toda dun confín non estreado, un confín irreductible como que cada carta trae ao lombo do sobre fechado. Os eixos dos nomes van depositándose moi fondo no esquecimento, lama do río de Monelos, ali onde ninguén teima desafiar a propia morte, para traerse os nenos que corren polos bairros, nenos aínda, e confesar o cotidianos que nacemos desde que fomos onte, confesar que de verdade os mallos mallan, que a gaiteira aínda vende a grela subiando cara ao mar, e no Monte Alto, no Deuteiro, e máis nas moas, permanecen os ares insepultos que nos foron dando forma no molde verbal dos ventos que habitamos. Os nomes somos nós, e cando acenden os seus rótulos atávicos as aspas dos muiños derrubados, marmulla o farelo afirmativo do futuro. Os nomes somos nós. Esta realidade fecunda, a gaiteira, a labañou, o peruleiro, que estaba aí diante de nós, absolutamente olvidivida, é que Luisa reivindica en forma de música e en forma de poesía. Neste libro aparecen moitos máis neoloxismos coruñeses, por exemplo, ese bismar de Bisma. Ese reencontro con a realidade que mesmo ilumina os tópicos. Por exemplo, fala do sabor amargo da cascarilla. E entrégase á cidade
esta que está creada sobre grandes arquetipos de naturaleza, o vento, o mar, a pedra, ao detalle máis miúdo, excita e ilumina os toliños coruñentos. A elegancia do Perchas, lembrades todos o Perchas, verdade? As dúas Marías, a Narciso Correal e Freire de Andrade. Teño aquí a cita, as aboas, sempre todas as nosas aboas, falábanos de don Narciso, verdade? Teño aquí unha cita que lle atopei, que me comentou Elvira Varela, que un día topou a don Narciso pola rúa e lle dedicou esta cántiga a dona Emilia Pardo Bazán. Trastos viejos de desván, cubiertos de seda rosa, mala madre, mala esposa, esa es la Pardo Bazán. Contoume tamén Elvira que comentaba don Narciso que unha vez ali no Pazo de Mirás teña un familiar que era militar e sempre estaba calado nas conversas literarias e un día quiso meter baza e dixo a dona Emilia: tú dedícate a ser héroe. Cala a boca. Ben, pois toda, en fin, e tamén fala, por suposto, claro, do famoso coxo Novoa, teño que contalo, se alguén vos lembra, o coxo Novoa que tiña unha perna de pau, e unha vez que houve encartada no rail do tranvía, que houve a perna encartada, pasou o rail por o tranvía por enriba, e unha señora comezou a berrar: unha ambulancia, unha ambulancia! E dixo o coxo Novoa, dixo: un carpinteiro! Ben, se me vai que, perdón. Ben, pues, efectivamente, pois pues eso, Luisa Villalta, que despois desa viaxe xa nacional, desa fuxida, dese romper con esa realidade triste que era a cidade, recupera nesa cidade olvidivida e literalmente vístese de cidade, vístese desta realidade que nos toca en concreto. Sofía. Hoxe vestín a cidade como todos os días. E saín polas rúas procurando un abrigo. Non consigo saber onde puxen o día de onte. Quizá estexa no armario da habitación reformada da casa, ou no patio onde cultivei os meus primeiros 40 anos secretos. A cidade constantemente adolescente, pola mañá sen maquillar, repasa as miñas medidas nas obras que todos os días comezan. Nos autos de horizontes perpendiculares, na chuvia que tinxe a terra da cor do meu chapeu para vestirme coa roupa tentadora dos trinques, cos ollos vacunos dos televisores e dos viciños de cotidiano domingo, que non ven, que non poden ver, que nunca creerían que visen como von tan nua pola rúa. Poema da roupa que viste a Luisa. En concreto, este libro, o cume do coñecemento universal, nel coinciden dúas tradición, dúas escolas poéticas. E aquí fa unha reivindicación. Este verán unha certa polémica sobre a ubicación da Feira do Libro, e que houvese dous actos paralelos. Ben, a ubicación nefasta, fatal, precisamente porque contravén un ritual, unha norma que reivindicou Luisa Villalta. Sabedes que a edición de en concreto foi un libro póstumo. Morreu un poquinho antes de que le aparecese o libro, pero ela reivindicaba que fose presentada na Feira do Libro da Coruña como espacio de amor, de cariño á alta literatura. Esas antigas murallas da cidade, o baluarte de San Carlos, que foran derrubadas para construir un xardín exótico e maravilloso, o xardín do Recheo, e que conforma toda a xente que participa da escrita sabe o entorno máis fermoso para a alta literatura. Por lo tanto, con humildade, reivindicamos o retorno da Feira do Libro ao seu entorno verdadeiro, en honra a Luisa Villalta. Quería comentar, estou me estendendo moito, pero se que teño un público tan atento, aproveito a ocasión. Cando tive a honra precisamente de presentar ese libro por decisión de Luisa, honra infinita, e por mandato de Miguel Anxo Fernambello, comentei a Miguel Anxo: home, por fin, maravilloso, temos por fin un gran poema, un grande poemario da Coruña. E dixo: non, estás equivocado. Antes, en concreto, xa estaba a nao enfeitizada de Devesa Monterroso. Cando fui ao velorio de Luisa Villalta, acheguei a mi Manuel María e dixen: Manuel, aquí está, non, esa tradición, a nao enfeitizada, en concreto, esas dúas obras significadas que constituen o corpus da poesía coruñesa. Dixen: non, estás equivocado. Antes está o poema da Coruña, do padre Rubinos, que además dunha residencia era poeta.
é moi interesante. En ambos os tres libros, válese, en fin, a construcción extraña, nos tres libros aparece a mesma idea, a cidade barco, a cidade aberta, buscando novos camiños, buscando novas dimensións, o atlantismo. Unha vez estiven, escutei unha conversa na que participaban Ferrín e Torrente Ballester. E estaban de acordo en todo. Podes dizer, oh, Ferrín e Torrente Ballester. Oh, claro, decía Ferrín, tanto es que se fala de cosmopolitismo, eu cheguei a Madrid, unha cidade maravillosa, pero era o poblachón manchego de Unamuno, cosmopolitismo en Vigo, que escutaba falar alemán, escutaba as palabras que viñan de Cuba, e dixo Torrente Ballester, pois ten razón, porque alá en Serantes souben primeiro a existencia de Boston e de Nova York que a existencia de Madrid. Esta cidade escarranchada que se estende por os camiños do mar. Luisa, como decilo? Este humus sonoro salgado da cidade, este humus sonoro salgado da cidade que na alta madrugada pronuncia a palabra maior, Orzán, pois hai determinados artistas que foron quen de concretalo, de significalo. Un, evidentemente, do compañero de xeración, Xaime Cabanas, como convertiu en símbolos esta realidade atlántica. E outra, evidentemente, Luisa, neste en concreto, que nos ofrece a imaxe definitiva. Desde logo, o epíteto máis fermoso que nunca se escribiu dedicada a Coruña. Cidade tatuada na pétrea pel do mar. En fin, con esta referencia xa se pode, en fin, xa se pode ponderar unha cidade e crear todo tipo de enciclopedias sonoras. Cidade tatuada na pétrea pel do mar. O poder rímico na forma, a acentuación perfecta, cidade tatuada na pétrea pel do mar. Esa doble antítese. O mar, o elemento máis móvil convertido en presencia e fixa. Ao estilo do propio Manuel Gris, que ela tamén citaba no seu libro. O mar estantío, que é un palincesto oceánico onde se contan todas as historias que contaron todos os grandes navegantes. Ápice do coñecemento, da cidade que se reencontra co océano, que nos define a nós. Pero tamén, en concreto, é apoteose de outra tradición da literatura galega que eu creo que está pouco codificada por parte dos estudosos, que é a poesía cósmica, a poesía cósmica, non teño outro calificativo. Claro, sempre que se fala da lírica, sempre é chorar contra o que non tes, ou polo que non tes. Solo do negado cantalón, pero solo do perdido que decía García Calvo. Pero frente a iso hai esa lírica da emoción. Respiro e el aire en mis pulmones, ya es calor, ya es amor, ya es alegría, que decía Jorge Guillén. En eso, a literatura galega, estamos nun estado de plenitude. E ten moito que ver dos rapaces da parte de Lugo que baixaban aquí os anos 50, que hallaban un concurso literario en Lugo, en Betanzos, e logo financiaban un mes de estadía. Falo de Xurno Boneira e Manuel María. O Xurno Boneira non é un poeta paisaxista. Non describe a realidade, é o revés, é o cosmos. O caurel, caurel dos tesos cumes que ion de lonxe, e qui sabe se ben o pouco que vale un home. É o cosmos do caurel que non define él. O mesmo aconteceu con Manuel María, un día subindo do campo de Santa Isabel, el que se fixera muñero de Brétemas, o morrendo a cada íntese, estaba en poesías metafísicas, os surrealistas, encontrase na realidade que o define, que ele iluminou. O que atentou era a tierra llana de Castro de Rei, e a partir de entón foi terra chá. O mesmo acontece hai pouco, cun amigo, non se está por aquí, Xosé Iglesias, que fixe ese libro chamado Transfusión Oceánica. Non é que Xosé describa o océano, non, é o océano que o define él como poeta. E o mesmo fixo Luisa. Luisa, ah, por certo, aquí con esta lírica da natureza hai que esquecime, o do cosmos, esquecime de outra referencia dun velliño que se encontrou con estes novos poetas e escribiu directamente Boca Ribeira. Estou falando do Teodoro Pedrallo, o home maior derrotado, o seu amigo Castelao acaba de morrer en Buenos Aires e de súbito aparece unha Boneira, aparece unha María, entrega eses versos e escribelle don Ramón a Manuel María. Cando percorría o libro, ás veces botei as mans ás meixelas. Cuidaba que o vento me batera contra a frente e os beizos cunhas follas
de Abedueira. E inmediatamente entrega ese libro absolutamente maravilloso dedicado aos cheos de Amoeiro que lle chaman Boca Ribeira. Unha palabra que emociona, que nos enche plenamente. Pero este reencontro de Luisa con esas paisaxes olvividas non foi unha laudatio dentro dunha torre de marfil, non. Foi un reencontro duro, traumático. Esta que a súa familia, esta é unha alegoría, cando, pero ao principio do libro, fala daquela Coruña dura que tocou vivir na súa mocidade. Toda a miña xerazón, habano de cristal, cansada como a min no cansanzo do pai cego, no cansanzo do avó en silencio, e da nai rota de recoser as coplas aprendidas na saia da boa. Ese silencio provinciano, ese non querer saber do pasado, ese mundo que logo acabou fortificando un eso que se chamou coruñesismo. E frente a iso, que nos fixo querer fuxir, o retorno de Luisa, o reencontro con esas paisaxes olvidividas, e esta auténtica apoteose, este libro por excelencia da cidade, que é en concreto. Pois sempre se dicía que sempre que falemos de Luisa é unha celebración. Evidentemente ten que ser unha nostalgia, fáltanos, pero é unha plenitude que está iluminando cada epíteto, cada verso, día a día esta cidade. E aparte, unha demostración auténticamente ética. Contra o mito capitalista, o ser humano non é o dono da realidade. Non pode explotar a realidade, ao contrario, é o cosmos, é o mar, é o vento, é a luz a que nos define como persoas nesta cidade, en concreto. E todo isto lemos ese poema. Provenia, Sofía. O meu nome é o da cidade alta, nacido onde a luz e o mar se están originando mutuamente. Nacín en frente de min mesma, cando a pescadería era un leito de sereas, e a serpe demorada na voz dos meus avós, vento dos ventos. Veño de aquí, unha historia de palabras, nas casas da cabeza e nos chanzos do corazón. Palabras que son xente a murmurar de lonxe, desde Santa Lucía, épicas antigas de bailes no Gurugú, insultos, pereces e disparos, que percorren o meu sangue polo camiño novo para coller un barco que se marcha como se xa nunca tivese existido. E sen embargo, dou fe que son verdade, e van unha Santa Margarida de merenda, onde unha vez alguén de nos os enforcara, alguén de quen só coñezo aquela rama partida por ausencia, non podendo tolerar o día e o cambiante do vento. O vento, sempre outra vez o vento, a picar na pel fría do verán canicular, o mozo vento grande que trae cartas de América, e tamén o pequeno, que rechea os baleiros do tempo. Ergome dragón, todos os meus corpos posibles e brutais para agardar a esencia, esa que me dixeron constructores campesiños, un a un, e cada un polo seu lado. Sen que o ruido se pusese de acordo debaixo das formigoneiras, nin o silencio dos ríos subterráneos se fixese posible. Arrímome a elas, lavandeiras de monelos, na luz agora das altas aulas do milenio, para deixalas preñadas dunha pequena memoria como o mar. E o sair deixo comigo a porta aberta, escadas arriba, porta de Ares, escadas abaixo, porta real. Eleva a chava enferruxada do salgado das ondas, onde flutúa no horizonte o meu país reflectido, a prostituta sagrada que desabrocha o corsé das gargalladas de ouro e finxe que sabe finxir. Mentres, os taxis na noite se cruzan contraseñas, as rúas se volven anónimas entre os escaparates e a xente sobamos coas últimas moedas de sexo liseiro e cansado entre os dedos. Forza, para qué? Se vivere tan doce como a area do Orozán e deixar ir o sol polo monte de San Pedro, pero remar nas pegadas dos outros, uliscarnos no avance dos povos, repartir o fosel das tormentas gritándonos os nosos nomes dende abaixo. Coñecín ventos suaves que nunca máis se daban detido. Outra vez, sempre o vento dos ventos, rodeando este punto no mundo. Cabeza, garda, chave, forza e antemural do reino renacido. Luisa Villalta. Insisto, non con nostalgia, sempre unha presenza. E esa luz, a patria que nos une e que permite que se xa fecundo o seu rol ser. Por favor, Sofía de Bañol, que pasou?
Bueno, ¿qué pasó? Que como hay que conciliar, tengo que marchar. No me gustaría marchar sin leer unas palabriñas pequeñas que un día escribí para Luisa, esa mujer que dejó un burato en muchos sentidos en mi vida. Por aló veo una mujer que eleva los ojos. Ven tocando no violino una canción de agua morna, toxo bravo, luz mañanceira, man curandeira, flor bonita, Eloísa, espantando candongo de nos. Aquí estamos con una mujer que eleva as cabezas, mientras na súa tece fío gordo, cabo torto, lenzo preto, corda cantareira, doce arañeira, Eloísa, enredándonos no seu seo. Por ali vai unha muller que levou os ollos e enchoupou as carnes, que levou as cabezas e impregnou as almas. Por ali vai e nos que ama Luisa. Luisa Villalta, espantando o candongo de nós, iluminando para sempre esta cidade que demostrou que podía ser outra cousa que era outra realidade. E por iso imos falar todas, entendo, pero gustaríame darlle a palabra a outro de miurgo, a outra persoa que leva tecendo e retecendo e poñendo en valor este punto no mundo como referencia fundamental deste país, que por certo, que literalmente obligou a Luisa a que escribise teatro. Pancho, achete, por favor, Pancho Pillado. Ese aplauso, meus amigos, unha festa. Queres subir o...? Sí, claro. Falamos da tua amiga. Aqueles... Bueno, fala. Bueno, tens que probar, pero... As emocións non se poden improvisar. E eu... Da obra da Luisa Villalta, xa está aí, que é un clásico da literatura, verdad? Eu quero lembrar a personalidade humana de Luisa. Tú vivíamos en Oleiros, morar en meu pai. Pasáramos unos días moi amargos. E todos os días viña Luisa Paulino aí a casa de Oleiros e daban un concerto. Eso salvounos, axudounos moito. E eu animei a Luisa a escrever. E bueno, os primeiros poemarios de Luisa foron publicados en 90, cando era director, verdad? Eu sei, creo que Luisa, como digo, é unha autora clásica a quen todos temos que admirar e venerar. Disculpade, pero estou moi emocionado. Pancho Pillado, o mellor da nosa cidade, como todo trascende, como aqueles anos de ilusión, a Escola Dramática Galega, os cadernos da Escola Dramática Galega, creando as editoriais, todo trascende e agora ilumina estes tempos. Lembro unha frase, unha dedicatoria que lle puxo o seu mestre de violino, o seu queridísimo Celso Veja, que decía: Luisa, porque hai que saber vibrar o silencio. E o silencio está vibrando agora mesmo, con todos nós nesta, insisto, celebración. Teño que apuntado, teño a ringleira de intervencións, non sei por onde estás, unha amiga, outra de miurga, creadora dese atlantismo colectivo nesta cidade de Barco. Ánxeles Penas. Ánxeles, onde estás? Ah, non te vía. Somos un pobre artistas. Bueno, eu teño que decir que non estou preparada porque me enterei tarde desta maravillosa convocatoria, desta xuntanza que é merecida. Dicir, Luisa Villalta foi unha das grandes poetas, unha gran amiga, a que quixemos moito, coa que participamos en moitísimos actos, na Feira do Libro, na Asociación de Escritores por aí, por Cogalebusca, en fin. E eu quixen un poema para ela cando finou, pero o poema non quixo aparecer hoxe. Entón, eu descreo a morte, non creo na morte, eu creo na metensícose, como Platón. Entón, metensícose. Vale. Son de clásicas, pero... Non sei se se di en galego. Explica, explica. Así, no, bueno, pero, claro, porque... A transmigración
Las Almas, que por certo, sabedes que en Galicia está tamén en San Andrés de Teixido, que se di que arriba hai de morto, o que non foi de Vigo, non? Entón, Luisa non está morta. É dicir, nadie morre, moito menos... Ahora non lembro, recordome de día, de Rafael Dieste, que foi un dos meus mestres e o que quixen moito, e que di eso, non existe a morte. É dicir, existe o cambio, o paso, é dicir, a primeira lei da termodinámica ali, que a enerxía que existe no universo é constante. Bueno, pois eu como non atopei ese poema que quería ler, dedicado a Luisa, vou dedicarlle outro que fala, que teño aquí en Galicia Fondoval, e que fala do pasado día. Sí, a ver si podo ver, porque non teño as gafas. Non digamos adeus. Non hai adeuses que se decir. A vida é un camiño a ser... Alguén teme unhas gafas. A vida é un camiño a se perder na negua longamente, a rubir polos cumios da saudade en azas doutras terras e outras xentes. Hai sempre esta auga infinda, esta enfiada ansiedade dos trens e dos tranvías polas vías do tempo eternamente, de cotío maletas faturadas, baúles que viaxan tristemente, ausenza nos sombreiros e nos traxes, espantallos da nada nos armarios para os pasearos máis róseos da morriña, caixas baleiras, frascos esquecidos, arrecendos no ar de algún perfume que arrecada as presencias esvaídas na dor máis fonda, no buraco enorme por onde fuxe todo a ser papel. Todos temos no peito esta nostalgia dos andés e os peiraos tatuada. Todos temos a masia ferroviaria das estacións nos ollos a ferirnos. A ausencia é a cantiga que se ergue do mar. A ausencia, a ausencia. Pero Luisa non está ausente. E este acto, esta maravillosa explosión dionisíaca, porque así, sempre que estás ti, así... Tambén somos apolinios, eh? Claro, bueno, apolinios tamén, pero somos moi dionisíacos, que son os cosmos. E mira, facilidades. Ahora son os cosmos. É emocionante, se vexe un pouco das listas. Recordo do Instituto de Faraeta, a mí non que me deu clase, pero sempre andaba polos corredores Ángeles Pena, esa creadora absoluta, e todos en todo recendía a creatividade. E lembro que xente de Pancho Pillado, nunca vi un tipo tan punky como Pancho Pillado. E fixo, sí, veo falar de literatura galega, veo falar de teatro galego, e fixo un repaso, e logo falar disso, dixo a profesora, vai, porque tanto se fala, porque tampouco pa tanto o teatro en castellano. Tampouco, non? Temos a García Lorca, a Lope de Vega e pouco máis, xa que, bueno, e a profesora ali en tensión. E creo que somos, claro, creo que somos cósmicos. Esa é a tese da obra de Luisa. Vivimos entre grandes magnitudes que nos superan. Nacida onde a luz e o vento se están originando mutuamente. Aquí, no alto da cidade alta, o océano que é un misterio, a pedra, sempre o vento. E, por tanto, é normal que xamos fantasiosos, fantasiosos, creativos, maravillosos. E por iso é normal que todas as que estamos aquí botemos por fora en creatividade. E por iso reclamo a palabra de outra grande amiga e outra persoa especialmente creativa, Blanca Silva. Blanca. Bueno, eu vou falar un pouco da miña experiencia con Luisa, porque conocí a Luisa a través de a familia Pillado, e non é que fora moi amiga dela, non? Pero quero facer hincapié en dúas cousas principalmente. Unha que Luisa, a súa humanidade. O sea, eu a Luisa a tuve comigo paseando por unha casa que eu estaba facendo en un campo recén vida de Barcelona. Teño sobre todo na miña cabeza as imágenes de Luisa, nos, os silencios de Luisa, porque para min ela era moi máis esposa, moi, non sei, dábame moito respeto, non? Tiñamos máis silencios que palabras, non? Pero un día me dinlle un texto para unha exposición que, bueno, pasaron tantos anos, a verdade, estou perdendo a memoria, non recordo onde era a exposición.
pero eu te pedí un texto que se fa para un catálogo de la obra, ¿no? Se supone que vas a hacer un texto sobre la obra. Cando madeu, pois quedei así un pouco cortada porque a obra non falaba nada, pero bueno, esta historia olvidei, non? Fai un par de semanas cando volvín a coller o texto, entón realmente emocionéme moitísimo e bueno, chorei a mazo porque de pronto entendín a profundidade de Luisa, como sabía mirar detrás dos ollos da xente. Non necesitaba moito conto ni moita palabra, ela veía, veía por detrás. Entón isto os conto porque, para que os situedes un pouco en de que vai isto. Este é un texto que foi un catálogo de unha exposición de pintura que fixo Luisa Villaesta. E o texto chamase A luz na agra da soleira. Quero tamén facer, antes, para non interrumpir, pintapié en o que decía Surso, do cósmico, non? Eu en Luisa o que vin sempre é que realmente ela non é que estuvera completamente en contacto coa natureza, senón que ela formaba parte da natureza. O sea, ela, non sei, era un ser moi especial, ¿no? Sobre humanamente, ¿no? O sea, pues ya está ahí. Entón ela di: Branca ten un nome branco como unha grande parede silenciosa. Todo por facer. A luz por germinar. É esta unha agra vertical que sempre foi volátil. Ata que agora se deitou no chan e se reintegrou a terra secularmente maternal, descubrindo a súa raíz retorta na planicie, a súa orixe profundamente oscura e espes á espera da porta que se abre por fin a un desexo, a detención do camiño, a un tempo cansado e esperanzado, xunto a casa en construcción. Para tal fin, Branca construe, levanta paredes de pedra, mater materia, no seu propio nome que é unha agra en branco, entregada a un sonido invisible, a unha luz reincente, a unha idea sempre a ponto de entrar como entra a luz branca de mencer de cada día, desde o comezo do mundo, en sisiloso rito na agra da soleira. E somos nós agora os invitados a esta casa en proceso. O proxecto de celebración, a idea nai de todas as ideas. Así chegamos. Prememos, xunto co sol, o botón piramidal da luz, o timbre silencioso nas recantizas da mente, e traspasamos a soleira para asistir ao estruído primordial que renovada e incesantemente inaugura o cosmos. Ainda non hai forma, porque xa non a hai. No camiño perdeuse todo apego. Cantas foron as paisaxes que voaron, cantos os rostos, as figuras das bellas amizades, os semblantes dos descoñecidos aínda por chegar, o de menos tamén é o noso rostro, o de Branca, os rostos que nos aseguran incertas presencias sobre a luz. Aquí non hai espellos, nen cámaras, nada de sutil violación da vida. Volvemos á inauguración da orixe, tal como esperaba por nós. Apenas unha chama a chamarnos un núcleo incandescente do que parte toda cor a construir o espectáculo grandioso das esencias. Así veremos o primeiro lume que nace outra vez e fais incisivo, cortante, separando de si mesmo o mama verme amarelo, branca, como unha sacerdotisa, manexa con habilidade e cuidado os bordes máis candentes de ouro antes de que mercullalo na terra para que sirva de semente. Pouco a pouco irá formándose a pedra. Trairán os bosques generosos a madeira das anelas e das traves para solidificar o ar en transición. E do ar
virá por fin o azul un ceu tan imprevisto, tan denso na súa brillantez, que en as patas das aves poderán xamás fuxir, enguedelladas no espacio que las mesmas tracesaron. Nen nós, porque cando saiamos, cando volvamos ao camiño dos nosos propios destinos, despois de ter entrado na ágrada soleira, poderemos falar entón da luz primordial, desfeita en vida, que seguirá continuamente a traspasarnos. Entendedes que emocionarame tanto este, que non ten nada que ver con un catálogo, con unha introducción a un catálogo de pintura, non? Siento que Elisa, bueno, pero como dice Ángeles, está, o sea, ahora, o sea, non é soleira, é árboles grandes que dan sombra, que Luisa non ouvira. Bueno, ahora, si me desculpades, teño unha filla con certas discapacidades e limitación que estos días estuvo asistindo conmigo a todos esos actos de Luisa porque a conoceu e a percibeu e a quería. E o domingo, a ir do concerto, que choramos as dúas como locas, nada máis chegar a casa, en vez de facer os seus rituales que teñe como costume, sentouse e escribeu un poema e me pideume que por favor o lea. Entón está tal cual, sin corregir, e vou ler o poema de María Fernández Silva, que pone: lloran los violines al verte bajar del tren de la vida, porque a pesar de dejar la música, ella no te ha olvidado, porque siempre estuvo contigo en tus poesías y en todo lo que has creado, porque fuiste grande y siempre lo serás. Solo me queda decirte hasta siempre, Luisa. Hemos avanzado en esta música reservada. Chego o teu relo e xa deixamos o micro e entramos nesta comunicación máis directa. Maravillosa María e maravillosa Branca tamén. Nestes reencontros lembro que houve un tempo no que falábamos de que cumpría crear, xa está creado, pero verbalizar o mito da muller sol. Claro, porque non se trata de crear só leis de igualdade entre homen e muller. Non, hai que crear cosmogonías, mitoloxías. E vivimos unha cosmogonía absolutamente patriarcal, onde o home sempre é o sol, a muller sempre é a lúa. E mesmo se utiliza como argumento femenino, a cual lúa por detrás, agachadas, a luminosidade. Non, vivimos unha revolución fermosísima. E creo que a palabra de Luisa é esa referencia. A muller sol, que está no centro da sociedade, que crea, que irradia, que comparte, e crea un mundo para todas e para todos, en clave de muller, en clave de mulleres. En fin, todas son as cousas que falaba hai uns anos con outra compañeira de Luisa, cómplice en Serpes, en Ánimas Mater. Falo de Ana Pillado. Un aplauso, por favor. Pequeño. Bueno, a min costame moitísimo falar de Luisa, pero antes de nada quero dar non traio nada preparado. Quero darvos as gracias a todas e a todos, e creo que debemos repetir isto de canto en vez, porque as primeiras verbas que escoitei de Luisa enseguida veñenme as baguas, porque é unha ferida ainda aberta que nos ven ben, sinto a todos e a todas as que tivemos a sorte de compartir con ela, pois de cando en vez xuntármonos e falar e compartir e reivindicar a súa obra, porque efectivamente Luisa sigue viva
eu trouxen e estiven a repartir por aí algún é unha de vostedes por liñas de Herba Luisa do xardín da miña casa, porque Luisa está viva e xusto a súa obra está viva, ela late na súa obra. Estou a reler, bueno, son tantas as cousas de repente, estou a reler agora, por exemplo, outro lado da música, a poesía, e é unha viaxe alucinante, porque por momentos escoito verdadeiramente a súa voz, ¿no? a falar. Ben, a Herba Luisa, que recende, que é digestiva, que calma, e a voz de Luisa calmaba. A voz de Luisa sempre tiña verbas para calmarnos, para min Luisa, a voz de Luisa é a voz da esperanza. Sei que é un tópico, o verde como cor da esperanza, pero a min falo de Luisa e venme a cor dos seus ollos, a luminosidade dos seus fermosísimos ollos cheos de luz, eran uns ollos verdes que sempre tiñan, insisto, palabras de esperanza. A derradeira conversa que tiven con ela, que foi, bueno, pues tamén a súa derradeira noite nesta vida, ela transmitiume, eu daquela tiño un taller de cerámica, estaba aí embarcada na aventura da cerámica, e estaba pasando un pouco mal economicamente, ainda que sempre tive a fortuna de ter un pai e unha nai que sempre me apoiaron en todos os meus negocios artísticos, que, bueno, que deron moitísimos cartos. Eles sempre estaban aí apoiándome. E daquela, bueno, pues estaba pasando especialmente mal economicamente, e lembro que Luisa me dixo: "Non te preocupes, Ana, ti sempre vas a sair adiante porque és unha muller chea de recursos." O eco de esas verbas axudoume en tantos momentos da miña vida, e esa verdadeiramente é unha das tantas veces que a voz de Luisa foi de cor verde. E sempre estaba aí para darme ánimos, e sinto que a todas nos. Entón, decía antes que está moi ben, que é estruturativo, que é terapéutico, que nos unamos de cando en vez para lembrar a súa obra, na que a súa voz sigue viva, e que, por favor, que espallemos a súa obra, que fagamos que a súa obra se xa moi coñecida, que reivindiquemos, por favor, xa un día das letras galegas para Luisa Villalta, que a súa voz, pois eso, pois xa moi coñecida e a súa obra. E máis nada, moitísimas grazas, de verdade. Vamos a máte. Xa dixo ao comezo Sofía de Abañón: "A prostitución é como a enerxía, nin se crea, nin se destrue, só se transforma. En todos os grandes portos, en todas as cidades barcos, aparece ese servizo, entre aspas, chamado prostitución. Por eso aquí, a carón do muro, a carón da dársena, naceu, medrou, foise metamorfoseando o papagallo e a rúa do Orzán. Pero nesta sociedade provinciana, coruñesista, hipócrita, había que tapar o todo, había que borrarlo. Había que construir, había que fazer un furado na terra e que non quedase pegada. Afortunadamente estaba esa palabra en clave de dignidade, Luisa Villalta, e esas imaxes de Maribel Longuía." Maribel. Hola, a mí como a Ana tamén costame falar en alto de Luisa Villalta, pero vou tentar porque eu teño tamén unha experiencia como a ti, de ver os seus ollos mirándome para arriba e dicíndome: "Vas te render?" Non, efectivamente, cando me sinto aí dudosa e tal, lembro-me as súas palabras fortes de "Vas te render?" E digo: "Non, Luisa, non me rendo." Entón, sigo adiante. E efectivamente, Luisa está aí, nese cosmos que nos está abarcando a todos. Espero que siga brilando moitísimo tempo. Non, sigue estando con nós, María. Sigue estando con nós, Susana. E vou me atrever a leer un poema. Eu sempre leía un poema que é da amizade, pero hoxe síntome con ese "vas te render, non me rendo",
quería leer un poema que es complicadísimo, complicadísimo, pero disculparme si non o fago como o fixuela o día que me apareceu con 20 poemas sobre as miñas diapositivas do papagaio. O poema di así: puta, palabra que debería ser final e non comezo, porque o destino quizá exista, pero non está destinado a ser unha pronunciación precoz. Nen ten dereito a ferir a inocencia anterior a inocencia mesma. Puta, palabra aínda sen muller dentro, sen home furando a palabra para conseguir a muller, que fica sempre agachada na sombra inaccesible do tambor, aturdidas polas oclusivas dun destino envolvente e violador tal vez, ou tal vez seducido pola imposibilidade dun amor material maternal. Un amor oclusivo que se pecha o diñeiro, mas destino ao fin, sen destino, por tanto. A puta nunca excede o papel teatral da palabra, aínda morrendo en escena no bar, no escusado, a puta é sempre irmá da que quizás sobreviva na rexión temporal da despedida, e a intención nese lapso que sobrevoa as cabezas dos falsos amantes, a que leva as contas, as débedas, os abortos, os papilomas, a única que teme e garda o lume contra a frixidez, a irmá inverno que florece a destempo, a irmá máis pobre que a pobreza, pero non puta aínda, aínda núbile e instintivamente lasciva, unha lembranza do sexo aberto do amañecer, a cona fértil de probabilidades, o clítoris sorpresivo ou unha idea indefinida da felicidade. Pero puta non, xa é aínda non, porque puta é tan son estourido final que acaba siña, un reventón do destino, o orgasmo alleo, obrigado ou finxido de media e unha hora repetida e multiplicada por 50 euros falsos, un chute por mamada, un tambor sen nada máis que peleoso, unha alma que se estira dolorosamente para facer son e esperta brutalmente no medio da anestesia da vida. Este poema, cando chegou Luisa a miña casa, eu convidara a escribir sobre as miñas diapositivas do papagaio, empezou a leerme un poema tras outro, e cando empezou a leerme, cando chegou a este poema, miroume así, porque eu estaba nunha silla destas de rodas un pouco máis alta que ela, miroume dende abaixo con esos ollos que todos conocíamos se resplandece, e díxome: te atreverás? Eu dixen: ninguna coma borrarei deste poemario. Nunca pensei que tuvera que defender, que non é que eu teña que defender, pero nunca pensei que tuvera que defender eu o seu poemario, pero sempre as miñas fotos do papagaio están vinculadas a Luisa Villalta e sempre seguirán aí como esa arqueoloxía que eu creei do papagaio e que espero que perdure no tempo como está perdurando Luisa. Pensado beber nese poema tambor, puta, comentou tamén Ana Pillado en un momento, e a mí esqueceume citalo, esta obra referencial, O outro lado da música, a poesía. Cóstame que aquí é presente alguna profesora e algún profesor de literatura galega. Luisa, O outro lado da música, a poesía, dúas formas retóricas baseadas no son, no fondo e na forma, a mesma arte. E aquí, nesta obra, explícanos como se pode explicar toda a literatura galega en clave musical. Un texto fundamental, insisto, para iniciarse nestas materias. A pregunta é, como se pode explicar a literatura galega sin dicir nada de música?
No libro, na primeira parte, explica como xa toda a nosa estética musical foi codificada polos gregos, instrumentos dionisíacos e apolíneos, que falábamos antes. E logo, como esta, porque somos un pouco de artistas, é unha literatura de música. Cal é o primeiro monumento da literatura galega? As cantigas. Nada máis agora co pergamiño Vindel. As cantigas que triunfaron por toda Europa. Cal é o primeiro símbolo, o gran monumento do Rexurdimento? Cantares. Cantares gallegos de Rosalía de Castro. Como é que audimos os institutos e preguntes aos profesores, por que vos explicades literatura sin ser que non traes nada de música? E os profesores ponense colorados e os alumnos consigo esa certa empatía. Pero Luisa dá un paso tan grande en materia de crítica musical, chegando, por exemplo, a comparar a música de Bela Bartok coa literatura de Álvaro Cunqueiro. Genial, maravilloso. Claro, os dous utilizan elementos populares e arcaizantes, non como unha forma de volta ao pasado, sino como unha forma de vanguarda. Falábamos outro día dun sitio tan esencial como a Xeito sobre este asunto, como toda a literatura galega, todo o Rexurdimento pode ser explicado ao redor da figura do gaiteiro. Son traballos de Luisa, ao redor do repulido gaiteiro de Curros Enríquez, perdón, do gaiteiro de Penalta, de Curros Enríquez, o repulido gaiteiro de Rosalía. Pero xa Manuel Antonio que fala xa de bello gaiteiro, se andaba por outros regos, en fin, que creou uns alicerces, unhas bases para comprender, comprender o que somos, absolutamente enfeitizante, e reclamo, se andamos reclamar moitas cousas, tiene das letras galegas, volver a facer a feira do libro dos xardins, que é a edición urxente deste libro. E por favor, cedo a palabra, reclamo que es a tua presenza, Cesario, como gran impulsor desta obra, e se dices tú certo que te has comentado moitas máis cousas sobre Luisa Villarta. Cesario. Perfecto, xa traía a Vindel da xente apuntada. A partir de agora, que lle apeteza, é o momento. Bueno, boa tarde, boa noite. Como dicía Pancho, é moi difícil falar das... improvisar falando dende emoción. Un segundo estaba desa falar, fun tomando así unhas breves notas, non, de momentos compartidos con ela, non? Por exemplo, tomando un té na súa casa, ali na cociña, na mesa, dali da cociña, a falar de poesía, de política. No café, o café Preludio que coñecedes, en Santa Cruz, frente ao castelo, andaba a dar voltas sobre a posibilidade da relación, a relación entre música e poesía, chameina, estivemos a falar, ela xa o tiña, este traballo xa estaba, nos seus poemas xa estaba avanzado, quero dicir, todo o que ela lo construe como ensaio, xa está nos seus poemas, Silencio, Ensaiamos, etc. Non? Pero quizáis outro momento, outro lampo así de luz, cando ela e máis Paulino viñeron a me traer o agasallo dun cuarteto para corda e soprano sobre o meu Cántico da Fonte, e que de seguro que ela debeu ser a animadora de que así acontecese, non? Os anacos de biografía que temos todos cando compartimos cunha persoa coa que tiñamos un vencello emocional tan grande, pero eu creo que facendo unha certa reflexión, ela estivo na directiva da Asociación de Escritores, ela era unha muller moi activa, comprometida no concreto, non? No concreto, no que fai día a día avanzar a nosa historia, non? Pero eu si quería agora facer unha certa reflexión do importante que é unha persoa que foi para min e máis amigas e compañeras, pero cando ven da palabra da emoción, o pensamento emocionado fai que un se transforme máis, non? E é sobre ese longo, longuísimo camiño que temos o
os homes de desaprender os ser homes, non? E dicir, desaprender toda a cultura patriarcal que recibimos e que só é posible cando creamos ese valeiro diante de nós de prescindir de moitas cousas aprendidas, ten que aparecer a Mao, amiga que nos guía, e a Mao dunha compañeira, dunha amiga que nos transforma, porque o pensamento, que no fondo é un pensamento poético, político, nos transforma, é dicir, non é algo que queda só na idea, que pasa a formar parte do máis interior como ser humano. Entón, eu quería lembrar un lampo así, destes que te fan reflexionar e para parar e volver a construir. E cando eu falara con ela ante a posibilidade de crear, eu dirixía a nosa terra, Edicións a nosa terra, de crear unha colección de biografías de mulleres escrita por mulleres. Logo, posteriormente, fíxose María Miramontes, Maruxa Mallo, é dicir, foron unha colección fermosísima, non? Que saíu posteriormente da Mao delas, pois, das xornalistas e escritores que había nosa terra. Pero eu, naquel primeiro intento, cando falei con ela, díxome, unha colección de mulleres feitas por mulleres, eso sería como volver ao colexio de monxas, non? Claro, entón, todas as certezas que un tiña de que estaba facendo algo ben, que un pensaba que estaba a facer algo ben, acontece que quedas repensándote o que estabas a facer, digo así un pouco como elemento transformador do pensamento, da interioridade dese desaprendizaxe que temos que facer, non? Entón, ben, así é difícil os aparellos estes falan sós. Estamos acostumbrados os poetas a falar a través dos poemas, non a desnudarnos así tan emocionalmente sin poema polo medio, non? Pero en todo caso, volvendo ao que comentei o outro día, o recital o que comentaba Xurxo, era un ser luminoso, non? Era dicir, era un ser luminoso no ollar, na transparencia, na solidez do seu pensamento, na solidez do seu pensamento, e pensade no tempo que se estaba, que ela estaba a emitir pensamento para todos nós, é dicir, dá a sensación de que hai moito camiño andado, pero sempre estamos a comezar. E ela, naquel momento, era constructora dende a poesía, apoiándose tamén no pensamento de outras mulleres, de algo que creo que que foron pasos de xigante. Falou Cesario, falou ben. Luisa Villalta, nunca unha lembranza, sempre unha celebración, porque Luisa Villalta, nacín en frente de min mesma cando a pescadería era un leito de sereas, é a cidade luminosa, a cidade barco, a que nos interesa. Estou certo que moitas de vós e moitos queredes tamén a chegar a vosa palabra ou algún poema. Quen quere intervir agora? Veña, sabemos que todos queremos intervir, aquí non andamos con convenencias, avante todo con cerimonia, somos un pobo de artistas. Está dicendo que non, pero sí. Penso que Susana, María, a familia, que queredes comentar sobre Luisa? Non ten máis. El agradecimiento más grande del mundo.
Por eso, bonito. Eso é lindo, fermoso, que nos emocionemos, que compartamos emocións grandes, fecundas, lindas. Mirade que hai repugnantes que nos rompen a cabeza, verdade, a nosa realidade. Non, é certo. E de súpeto entramos noutra dimensión. Como digo moitas veces, neste estado alterado de conciencia que a poesía, que a palabra grande, grazas á maravilla de Luisa Villalta. Lanzou a Ana Proclama e creo que depende de todas e de todos, sobre todo pro beneficio da humanidade. Día das Letras Galegas para Luisa Villalta. Xa! A empezar a traballar todas e todos. E con toda humildade e toda vehemencia, porque está no seu proxecto, porque está en concreto. A Feira do Libro, esta cidade de Barco, esta cidade luminosa, ten que estar onde quere e onde quixo Luisa Villalta. Nos xardins, onde había murallas, natureza revivida para compartir e para mirar cara ao futuro. E como dixo Alexandre de Fisterra, de remate, que continue Luisa Villalta, esa saudade, esa música que 2000, que 3000 anos dure. Como se linda. E remato pola miña parte, se non queres comentar algo máis, ainda que existe unha presenza, como corresponde, con música e poesía. Estou contando aquí os versos, si un dos sonetos de música reservada. Na irredutible claridade deste soño pasamos e pasan sobre nós as horas a ler palabras vivas de poetas mortos. Mortos, a súa vez, sobre outras vidas desvividas nas palabras que, sen fin, son por eles, para nós, modos de empeño. Vivemos, mas morrendo de poetas que soñamos viver sempre minutos de auga eterna. Pero máis unha vez estas palabras, este soño que se escapa, fica e segue. É o sangue do poeta condenado ao traballo de dar vida á súa morte. Luisa Villalta, música reservada. O remate que continúe.